Esperanza Salnés garante a súa continuidade ata o mes de xaneiro grazas á axuda de 16.000 euros que este mesmo xoves recibiron por parte do Concello de Cambados e que se materializou na asinatura dun convenio entre a entidade e o consistorio, tal e como afirmou esta mañá o director de Esperanza Salnés, Augusto Chaves. Un convenio que é moi necesario, que chega como agua de maio, porque temos agotados absolutamente todos os fondos de tesorería e agora xa non, a día de hoxe non temos capital para pagar os seguros sociais que entran agora en 30 de setembro. Afortunadamente me di xurxo que entre hoxe e mañán se vai a abonar estos 16.000 euros e poderemos retomar o noso traballo e bueno, chegar con estos 16.000 euros nos podremos sobrevivir hasta xaneiro. A pesar desta axuda, Chaves sinala que precisan dun maior compromiso por parte do resto de administracións para conseguir sufragar os gastos que ten financiar os programas e actividades de atención que na entidade se realizan cos 20 rapaces que asisten. Saindo adiante. A dinámica presupuestaria do centro non cambiou. Como vedes, temos ingresos, vámonos gastando, despois ten que chegar outros ingresos, o sea, non hai a estabilidade orzamentaria que realmente desexaríamos. Pero, bueno, levamos así 21 anos, o importante é seguir traballando, atendendo aos rapaces, e, bueno, sexa como sexa, estamos acostumbrados a esta incertidumbre. Nos vindeiros meses, administracións como a Xunta de Galicia ou a Deputación de Pontevedra farán efectivas tamén as súas achegas que, cabe destacar, son inferiores á aportada polo consistorio cambadés. Tino Cordal, edil de Servizos Sociais, sinalou no transcurso desta asinatura o importante compromiso existente con esta entidade.